Os concellos do Salnés volveron a inundarse de cores negras e violetas para conmemorar o 25N, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Dende os diferentes municipios levan semanas realizando actividades para concienciar na loita contra a lacra da violencia machista. Iniciativas que teñen a súa culminación cos atos do 25 de novembro. E non é máis que unha evidencia da sociedade vilagarciana rexeitando as violencias machistas. Hoxe é un día, como digo eu, un día especial porque é 25N, pero 25N ten que ser todos os días. De nada sirve que hoxe saíamos ás rúas se despois miramos para outro lado cando hai un problema de violencia machista. Por iso é fundamental o compromiso de toda a sociedade, de todas as persoas para loitar contra esta lacra e conseguir esa igualdade efectiva entre homes e mulleres que realmente a día de hoxe pois sabemos que non existen en todos os niveis, non? En Vilagarcía o acto dividiuse en dúas partes. A primeira consistiu nun recital poético do libro Manifesto 25N, 30 voces pola eliminación da violencia contra a muller. Home, a poesía é un xeito pois moi bo de achegar pois as voces, os sentimentos do que escribe hacia a xente, non? Explicalo dun xeito bonito. Entón, bueno, pois pensamos que era bo empezar así, porque aquí en Vilagarcía temos moitas poetisas tamén que falan do 25N e desde o seu corazón mostran esas palabras e bueno, pois visibilizalas de algún xeito, non? A continuación tivo lugar a lectura do Manifesto, un escrito que se centrou nas políticas para protexer as vítimas da violencia machista, unhas situacións de desprotección que quedaron máis patentes durante a pandemia. A casa, non? Que donde tuvemos que estar moito tempo confinados, a veces convertirse en unha tortura para algunhas mulleres. E claro, pois non tiñan modo de salir dese círculo, porque é un espacio que en teoría ten que ser o que máis protexe as persoas, pois estas mulleres víctimas de violencia machista é onde se sinten pois máis perseguidas, menos queridas e máis feridas. No resto dos concellos, a lectura do manifesto tamén estivo acompañada de numerosos actos reivindicativos. En Cambados, ao rematar a lectura, todos os presentes fixeron soar os seus pitos baixo a campaña Non calo contra a violencia de xénero. En Ribadumia, o manifesto foi seguido dunha actuación contra a violencia de xénero da Escola de Baile Betroula.